Bo día, grazas a todos vostedes por asistir hoxe aquí a este acto de presentación de don Manuel González González, presidente da Comisión Técnica encargada da renovación do plan. Sen máis, paso a darlle a palabra, en primeiro lugar, ao secretario xeral da Acaba con unha liña vermella o decreto plurilingüismo, non sei se están a contemplar unha revisión nese sentido. Con persoas totalmente competentes e acreditadas neste proceso, non hai máis deste reto, non? Creo que eso valida este proceso que a mellor non agrade a todas as formacións políticas, pero que non é nosa preocupación pola lingua. Non debemos de equivocarnos nas formas. Podemos discrepar de que todos estamos na mesma dirección, que todos queremos o mellor para o galego e, por tanto, todos deberíamos estar aquí e, unha vez máis, insisto, non? Estamos agardando, desexando, en este caso, que... Porque, evidentemente, o que utilizan o castelán e o galego son esta nova franxa de poboación dunha forma contundente nesta enquisa. O obxectivo, por suposto, é ter toda a información posible, toda a información necesaria para poder traballar en este novo proceso de actualización do Plan Xeral de Normalización da Lingua. E para iso, ademais de toda esta información que estamos recabando no ámbito social, hai documentos que son fundamentais tamén, que aportan unha serie de documentación de información relevante, non? Entre eles, pois ese documento, esa enquisa elaborada polo Instituto Galego de Estadística, que tamén é un documento de traballo, que vai ser un documento de traballo para os membros deste Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, así como outro documento que nós sempre puxemos en riba da mesa porque, digamos que cada 5 anos fiscaliza a labor das linguas ou a situación das linguas minoritarias na Unión Europea, que é a Carta Europea das Linguas, non? Que é outro documento que nos propoñemos como base para este proceso. E, ademais, necesitamos unha certa información complementaria, non? Falamos de un acordo coa sociedade galega, por tanto, temos que coñecer cales son as necesidades, cal é a realidade vista dende as familias galegas. O decía perfectamente Manolo, que esta é unha enquisa de percepción social, igual que o IGE, unha parte importante fala da percepción do uso do galego nas familias, pero tamén é unha enquisa que nos dá unha parte fundamental da opinión das familias galegas, onde como ven as familias, como ve a sociedade galega a realidade do uso da nosa lingua, non? É fundamental ter a percepción que ten a sociedade galega e tamén coñecer cal é o grado de opinión, o grado de preocupación que ten a sociedade galega en relación con o noso idioma. Creo que a ese nivel podemos estar satisfeitos. Creo que en Galicia hai unha sensibilidade moi elevada, moi alta en relación á nosa lingua, e ademais isto creo que nos dá un escenario favorable, non, de cara ás medidas que teñamos que adoptar no futuro. A enquisa, como apuntaba o secretario xeral, se basa en unha enquisa moi amplia, máis de 1.200 entrevistas, nun entorno, nun escenario no que se consulta ás familias con fillos en idade escolar, en infantil e en ESO. Ademais, acredita que existe unha gran diversidade lingüística en Galicia, que temos un bilingüismo cordial que realmente funciona, que é aceptado por as familias e que a sociedade galega utiliza ambas as dúas linguas con total liberdade. Non creo que, ademais, temos un dato relevante, o dato referente á opinión que teñen as familias do uso do galego, da implantación do galego no ámbito educativo. Creo que os datos que nos dá esta entrevista é que existe un nivel de satisfacción realmente alto.